unha unitaria, unha porta, unha sartén, uns mandís, unhas palas, unha bicicleta, unha planta, unha nena. Un libro. Encontrei este libro. Ai, minha menina, este livro. Queres que te conte a historia deste livro? Encantaría. Vente, vamos lá, vamos a sentarnos porque aquí hai moitos anos que non o vexo. Vou te contar unha historia. Queres que te conte a historia deste libro? Sí, me encantaría. Este libro foi o que tuve na miña escola. Aprendín todo aquí. Vivín moi maravillosos días na escola. Pero este libro, sabes unha cousa? Este libro está escrito en castelán. Daquela non podíamos falar o galego. Estaba prohibido falar o galego. A ti que te parece? Mal. Bueno, pois na escola un día chegaron uns inspectores porque a nosa profesora, ainda que non se podía falar o galego, a nosa profesora falaba con o noso galego, deixábamos de falar. Había uns homens aí moi serios, moi seriotes. Quedamos todos un pouco asustados, porque o problema é que viñan a por a mestra, viñan a levar, para castigalo, por falar o galego. Entón, nós, todos os rapaces da escola, levantámonos, rodeámola e protexémola, porque non queríamos que a levara. E tuvemos sorte, miramos para aqueles homens e defendemos a nosa mestra e ao final conseguimos que se quedara ali na escoliña, berrado con ela un pouco, pero nós conseguimos que non a levara.